Mister, antes de nada, felicidades polo resultado obtido nun encontro que o equipo xogábase moito e o Arteixo xogase obviamente non defender e complicaron en certos momentos o partido. Analícenos ti como bicho o encontro desde a tua posición. Boas tardes. Bueno, un rival moi boa, sorprenderonme, para ben. Levaron moitos xogadores arriba, foron moi valientes, non esperábamos que nos viñeran tan arriba. Hubo unha fase que custounos moito. O interpretamos relativamente ben, empezamos a xogar un pouquito máis directo, claro, nos gañamos un segundo balón con Jaichenko, Gamarra por rúa, con velocidade, con Mella, que fixo moitísimos kilómetros, ganou moitos duelos, bueno, fixémoslle daño. Sabíamos que iban ter un arreón, sabíamos que estaban reservando a xente arriba, a Naya, a Adri, bueno, son xogadores moi bons, meternos de refresco. E a segunda parte non tivemos tanta presencia na rival, é certo que tivemos 3 ou 4 ocasións que, bueno, se definimos ben, unha de Gamarra, había moito espazo e creo que non o supemos acabar de aproveitar. Pero, bueno, sufrimos ao final bastante, empatarnos, o que sí que me quedo, que me encantou, foi a resposta do equipo, con un contra un equipo que está xogando a vida, que sabe que vai ir a todos os balóns a morte, e o equipo repuxose, o equipo mostrou carácter, o equipo, bueno, foi un equipo de verdad. Os cambios deronnos moito refresco, Patas Frescas, Raúl, Fuentes, Lubi, bueno, todos os Juanín, todos os que entraron, Hugo, bueno, foi moi importante, a reacción eu creo que foi fantástica, quédome con eso. Xa para finalizar, hoxe hubo moitos nomes, momentos destacados de moitos xogadores, pero había que quedarse con un nombre propio, Jaichenko, que ven dunha lesión, pouco a pouco foi se integrando outra vez ao ritmo. Como valoras ti a súa actuación no día de hoxe? Bueno, é moi boa. Valentín danos moitísimo. É certo que, bueno, en Somozas non tuvo o seu día. Alégrome moitísimo por el porque mentalmente isto vai reforzar. É un xogador que desde noviembre que estaba facendo unha temporada espectacular, as lesións, primeiro ese tobillo que casi tuvo 2 meses de baixa, ahora que estaba xa ben contra o Villalbés, sufre ese percance na lesión muscular, bueno, a ver se o temos ben para o playoff, a ver se temos a todos, pero bueno, me quedo con eso porque outro día sei que el se foi un pouco cabizbaixo porque, bueno, non fixo un moi bo partido. Dixen yo antes de empezar o encontro que confío en él, que confiamos nel, que siga un pa un, que sen medo, e hoxe, bueno, foi diferencial. Xa para rematar, outra gran presencia da nosa afición no día de hoxe, nun encontro que media hora antes de que comenzara o partido a grada xa estaba prácticamente a rebosar. Quero que lle envíes un mensaxe á afición para o encontro do fin de semana que ven. Bueno, agradecerlle que sobre todo viñera neste horario que pon o señor presidente un pouco tarde, pero bueno, a afición responde, eu creo que é porque tamén os xogadores responden, bueno, darlle as grazas, hai que disfrutar, quedarnos un partido na casa, logo un playoff, que estén con nós. Esta é unha tempada histórica, hai que estar contentos porque van vir no futuro tempadas que igual non son tan boas, que aproveiten, que disfruten co equipo, facer que a xente veña aquí, que sea da Estrada, do estradense, xente que igual nunca veo o campo, bueno, involucrala, hai que aproveitalo. Xa para finalizar, o próximo fin de semana un gran encontro na Lomba, o Arosa xoga o todo, van a salir a morder. Como ves ti o encontro, sobre todo, despois de sempre con unha rivalidade tan forte entre Arosa e Estradense? Bueno, vexo un encontro moi bonito, vamos xogar na Lomba, vais encher, moita xente da Estrada, moitísima xente dali, é un club histórico como o noso, a disfrutalo, a competir ao máximo, a ser valientes como fomos na Lomba, como fomos no Couto, que o resultado pudo ser outro perfectamente, temos que seguir, nós nos xogamos tamén moitísimo, nós nos xogamos a xogar unha volta na casa dun playoff, que eso para unha entidade como Estradense bueno, é ouro xogar aquí un partido de volta dun playoff. Xa xogar un playoff non é habitual, pois imagínate quedar segundo nunha terceira división. Bueno, pois temos que loitar por eso, temos que querelo, tanto como a eles se xogan a vida, pero nós temos que querelo como pa xogo hoxe.
Hoxe non había diferencias entre Orteixo e nós. Foi o que nos pasou un pouco en Somozas. Ese deseo, esa hambre, estáse vendo no resultado na clasificación, que os de abaixo nos están comendo, aos de arriba. Nós o falamos e que temos que igualar eso. Nós temos algo histórico aí por facer e temos que ir a Lomba a certificalo, a gañar e a intentar quedar segundo ou terceiro. Moitas gracias. A vos.